A ver. Boas noites a todos. Estamos por terceiro ano consecutivo neste Teatro Principal da Estrada, nunha nova edición da Mostra de Teatro Escolar Olimpio Arca. Para nós é unha satisfacción que a lembranza do noso pai se produza aquí, entre panos e decorados dun gran teatro como é o da Estrada, que de seguro fixo palpitar con intensidade os corazóns dos xoves actores protagonistas absolutos destas xornadas. Porque estamos convencidos de que poucos actos de recordo encherían de máis orgullo ao noso pai que servir como pretexto e nexo de unión para que rapaces dos distintos centros educativos do noso municipio e mesmo de Forcarei se xunten para representar teatro. El mesmo percorreu co seu alumnado durante moitos anos numerosos escenarios para levar a rapaces e maiores a dramaturxia de autores galegos nun caso e obras da súa autoría que falan da vida máis próxima a todos eles, que falaban da vida máis próxima a todos eles noutros. Eran escenarios máis sinxelos ca este as máis das veces e tamén, nalgunha ocasión, teatros de renome coma este principal, pero sempre coa mesma paixón, co obxectivo de facer pensar e sentir aos espectadores e coa esperanza de colleitar o seu aplauso ao final da función. Son os sentimentos dos actores noveis de onte e de hoxe e de quen os dirixe en longas xornadas de ensaio para chegar a días coma este nos que ese arduo traballo cristaliza en minutos nesa paradoxa que é o efémero teatro eterno. Nós solo podemos ter palabras de agradecemento para todos os que contribuídes a recordar a Olimpio Arca, porque o recordades non polo nome, senón pola obra, escollendo algunha das súas pezas para representar, ou facendo unha montaxe doutros autores ou de creación propia para compartila con todos nós no teatro, ese xénero que cultivou en toda a súa carreira docente. Esta mostra acredita que o traballo que o noso pai fixo, como o que fan cada día tantos e tantos mestres nas súas aulas, non foi en van. Moitas grazas a Vagalume por esta iniciativa e por darlle continuidade no tempo. Seguro que Olimpio, cun sonriso aberto, sería hoxe o primeiro en aplaudirvos agradecido e emocionado dende o patio de butacas. Gracias a todos.